por favor. Gracias. A primeira actuación fala de nós con admiración. Un conto con adaptación feito e ilustrado con ilusión polo alumnado de segundo de primaria. A noz e o esquío vainilla nas fragas do Eure. Démoslles aplausos cardiovasculares a estes incansables traballadores. A noz e o esquío vainilla nas fragas do Eure. O esquío vainilla, unha noz embruxada. Un paso, dos pasos, xa case estaba. Pero a nós tropezou. Ata o chan caeu. Vainilla o esquío tras a noz correu. Mirou, cheirou, virou e unha topera caerse viu. O esquío vainilla na toupeira tras a noz entrou. Bos días, señor Douboboas, contestou el. E xusto nese momento na súa cabeza rebotou a noz e do plato saiu. Vainilla, preocupado, tras ela correu. E a noz roda que roda no río ficou. Unha troita famenta que por ali pasaba, abría a boca e tragouna. A pobre troita case afoga, pero un estudio que todo viu. Santo pulso vapor no tranco saíu. A noz subiu alto, moi alto, tan alto chegou que lle deu a un actor que cazaba un rato e derrumbouno. Grazas, dixo o rato a vainilla. De nada, respondeu a vainilla. E seguiu tras a noz que rodando, rodando, ata o pé dunha árbore chegou. Xa é miña, verdou. Pero entón chegou un teixudo e a noz chapou. O pobre vainilla sentou esgotado. Tanto traballo para nada, pero entón ¡cataclón! Sobre a súa cabeza unha noz caeu e a cabo dun intre caeron outras dúas. Que maravilla, aquela árbore era unha nogueira. Vainilla por el subiu, unha chea de noces chapou, e tanto lle gustou que alí a vivir quedou.